Andamos coxos da linguaxe. O pensamento crea a linguaxe e ao mesmo tempo a linguaxe moldea o pensamento. Karl Kraus. Chámome Inés, son mamá de 2 nenos con TEA e moi orgullosa de meus nenos. Son Bea e son nai dun peque con discapacidade e de outro que todavía o estamos avaliando. Ese neno, esa nena con problemas non debería xogar ao fútbol. Temos que ser civilizados e darlle oportunidades a todos os nenos de que teñan ese pequeno problema, como dice a xente, de que teñen moita voluntade de poder facer cousas e pois deporte e por que non darlle esa oportunidade de facer o gusto que ten dese deporte e darlle iniciativas e axudalos a facelo. As limitacións do meu fillo virán dadas pola súa realidade e como el estea e se sinta en cada momento. Non poden vir dadas por ninguén de fora, porque senón xa non son limitacións propias, son limitacións de outras persoas. E outras persoas tendrán que revisar esas limitacións e de onde veñen. Andamos coxos da linguaxe. Andamos coxos da linguaxe.